tamén remarcar ante vos, ante os medios de comunicación, o inmenso labor, traballo, dedicación das persoas que nos acompañan e que realmente son os principais protagonistas deste acto de presentación, que son os directores e as directoras dos cursos de extensión universitaria. Son eles os que elas, as que deseñan os cursos de extensión universitaria, os que propoñen a temática, os contidos, a búsqueda de docentes tanto da propia casa como de fora, os que tratan de facer cursos atractivos e que respondan, iso sí, a unhas bases establecidas pola universidade necesarias para que en concorrencia competitiva se poidan seleccionar os cursos que máis se adecúan a esas bases. Por lo tanto, o meu agradecemento ás direccións dos cursos por facer posible un ano máis presentar unha oferta, eu creo que, como dicía o vicepresidente da Deputación, moi atractiva, moi interesante, porque é unha oferta moi achegada ás realidades do territorio onde estamos, onde se insire a universidade, o campus universitario de Ourense, como podedes ver pola temática, temáticas relacionadas directamente coa auga, medio ambiente, co desenvolvemento sostible, temáticas relacionadas con sectores productivos básicos para a nosa provincia, como acababa de señalar o vicepresidente da Deputación, pero tamén con nosos sectores empresariais, hai un curso, por exemplo, dedicado a pequena a empresa familiar, pequena e mediana empresa, por lo tanto, cursos moi próximos ao territorio.